Vale, xa está. Hola. Bueno, pois volo contamos ao final. Eso. O spam deixámolo para o final. Bueno, Iria, pois disculpa esta... Non sei, prométoche que non sei exactamente que pasou aí, non se deu entrado na conversa, pero bueno, parece Nada, igual foi a miña conexión, eh? que o solucionamos. Bueno, entón nada, pois Iria Veiga, que ademais coñecémola todos tamén como a Raíña Vermella nas redes sociais, unha profesional do ámbito da psiquiatría, que traballa no Sergas, divulgadora científica, ademais en diferentes medios de comunicación e redes sociais, tamén coñecida tanto polos artigos que escribe en Nos Diario, de xeito habitual, de feito, bueno, si vedes en Nos Diario ten bastantes columnas escritas, tamén da serie Concienciadas que saiu en Praza Pública, que eran pequenos vídeos con tips así sobre ciencia e cousas, bueno, relacionadas, non exactamente sempre, pero bueno, máis alá diso, ti exactamente como te presentarías? Bueno, eu presentaríame como unha psiquiatra interesada en todo o que teña que ver coa divulgación científica e un pouco a cultura pop, diría eu. Na medida na que as redes sociais, internet e todo este tipo de soportes creo que son o que nos define casi como xeración. Entón, non só o meu interese vai cara a divulgación científica, senón que vai tamén cara a como este tipo de expresións, este tipo de medios de comunicación están modificando tamén a forma que temos de adquirir información. Que foi o que che motivou a entrar no mundo da divulgación científica? Que foi o principal vector que che levou a facer iso? Quero dicir, porque xa tes, vamos a dicir, unha experiencia facendo e tamén unha certa xente que, eu me incluyo, que te seguimos nas redes e nas columnas que fas. O sea, que te motivou a ti para iso? Pois eu sempre digo que cheguei á divulgación un pouco sin pretendelo, porque realmente eu empecé a escribir un blog, o blog que ainda teño agora, ainda que agora é unha página web que é Outro Lado do Espello, cando foi todo o furor do famoso blogomillo, cando toda a cultura galega estaba moi metida no tema blogs, era algo así moi novidoso. Daquela eu tiña un blog que era máis un blog personal, é dicir, falaba de ciencia, pero tamén falaba de outras cosas que me interesaban. E a medida que foi pasando o tempo, pois, digamos que o meu interese foi se centrando cada vez máis no tema da divulgación científica, tamén entendín que había unha certa necesidade de divulgación na medida na que a mí me daba a sensación de que era un contido moi pouco frecuente en redes daquela e, sobre todo, moi pouco frecuente en galego. Agora sí que temos máis divulgadores, é unha cosa máis habitual velo, pero daquela era prácticamente inédito, sobre todo facelo en galego. Vale. Un pouco xa, bueno, entrando no que é o teu mundo, o teu traballo máis a nivel profesional, non? Bueno, o teu sector é o da saúde mental e o certo é que as consecuencias do coronavirus chegan tamén á propia saúde mental das persoas, non? E inda que, bueno, non sabemos inda os efectos que pode provocar isto nas persoas, sí que é certo que é algo que se está falando moi pouco. Entón, ti como ves esta cuestión? Pois eu creo que os profesionais de saúde mental agora mesmo estamos un pouco en compás de espera, no sentido de que non fomos, evidentemente, os que estivemos en primeira liña co coronavirus, non? Estivemos un pouco no segundo plano. Moitas veces as consecuencias a nivel de saúde mental de cousas como esta pandemia que estamos vivindo non se ven inmediatamente, senón que teñen un efecto un pouco retardado. De feito, últimamente estáse falando moito de fatiga pandémica. A min estas cousas así que me sonan un pouco a titular de xornal non me gustan moito, pareceme así un pouco como banalizar un pouco o malestar, non? E poñerlle nomes así un pouco de relumbrón a cousas que xa existían. Pero sí que creo que é unha maneira de referirse ao cansanzo e ao estrés mantido, que é unha cousa que o noso cerebro tolera mal. É dicir, toleramos mellor estrés intenso en períodos curtos de tempo que estrés moderado en períodos moi prolongados. Se isto rematara cando rematou o primeiro confinamento, posiblemente a nivel de saúde mental tivera menos consecuencias, pero o feito de estar tanto tempo en tensión, tanto tempo
tendo que ser conscientes de moitísimas cousas que antes non lle dábamos importancia, restringidas nas nosas, tanto nas nosas relacións sociais como nos nosos movimentos, ás veces, iso vai pasar unha factura. Iso por unha banda. E despois, por outra banda, eu teño moito medo ás consecuencias económicas que vai ter o tema da pandemia sobre a saúde mental das persoas. Porque moitas veces non é tanto o estrés propio en sí mesmo do risco de contraer unha enfermidade, que xa é suficiente, como o que nos vamos a topar despois de xente que perde o seu traballo ou que entra en situación de exclusión social ou este tipo de cuestións que sí que teñen moita repercusión na saúde mental e que polo momento ainda nos están vendo. Claro, é que a crise, aparte que se vai a derivar disto, unha crise económica tan grande, obviamente, eso ten unha repercusión na saúde da xente, non? Claro, sin traballo e ademais que eu creo que neste momento tamén temos moi afectados o que é as relacións sociais, que é algo moi importante para o ser humano, que eu creo que é unha cuestión que está facendo moito dano, pero ligando con isto, eu xa así que é o concepto xeral de saúde mental, ti non crees que se fale tan pouco en xeral no día a día, xa antes a pandemia, do que é da saúde mental, e se isto non é resultado duns ínfimos, investimentos e unha ínfima atención á saúde mental, non? Porque en moitas ocasións, cando falamos de grandes enfermidades, adoitamos falar un pouco, pois, do que é da cura da persoa, no que digamos, pode ser o máis superficial, mas non de como ese proceso todo repercute a nivel psicolóxico da persoa, non? Entón, bueno, a pregunta é un pouco se ti non crees que ten moito que ver os ínfimos investimentos nestes últimos anos neste sector. A ver, eu creo que ten que ver todo. Eu creo que ten que ver, por unha banda, que a saúde mental xa viña tocada de antes, por decirlo de alguna maneira, por non decir que nunca se chegou a implementar unha rede de saúde mental realmente potente, non? En saúde mental falamos moito do concepto de estigma, que se refírese un pouco a todas as concepcións negativas que están en torno tanto das persoas que padecen problemas de saúde mental como dos propios profesionais que nos dedicamos á saúde mental, non? Eu sempre poño a anécdota como exemplo, ¿no? De que eu unha das cousas que máis explico ao longo da miña vida é que os psiquiatras tamén somos médicos. O sea, que eu son médico. ¿No? Creo que ningún outro profesional da medicina está continuamente explicando que é un profesional da medicina. ¿No? E os psiquiatras é que nos vemos nesta circunstancia. ¿No? Ou, por exemplo, que a xente non saiba moi ben cal é a diferencia entre psicólogo e psiquiatra ou que non saiba que na sanidade pública existe a ciencia psicolóxica. ¿No? Todo isto eu creo que deben dun problema económico, que é que nunca se chegou a dotar adecuadamente a rede de saúde mental, pero que tamén deben dun problema que ten máis que ver coa concepción que hai a nivel social da saúde mental. É dicir, son temas que non interesan, que son dificilmente reivindicables, que os propios afectados moitas veces non queren dicilo, non queren protestar, non queren asociarse polo estigma que conleva ser unha persoa con problema de saúde mental. Entón, é un pouco un círculo vicioso, unha pescada que se morde a cola, que é moi difícil de romper. Comentaba aquí Madia Levo polo chat que a él lle preocupa, ligando coa pregunta anterior, os efectos pois, o que é toda a situación da pandemia na saúde mental dos máis cativos. Eu trasladoche un pouquiño esta preocupación de Madia Levo aí polo chat e ademais, non sei se fago, quer dicir, si ti xa empezaches a notar que quizáis sí que hai, bueno, pues un aumento de algún tipo de patoloxías vinculados xa a agora mismo, non o que pode vir no futuro, senón agora mismo xa a toda esta situación que, bueno, a que nos escribiches antes, non? Este estrés continuado durante tanto tempo. A ver, eu aí non podo falar de primeira man porque eu son psiquiatra de adultos. Na psiquiatría, bueno, na saúde mental pública está separado psiquiatría de adultos e psiquiatría infanto-juvenil. Entón, eu non atendo directamente nenos, non? Pero sí que podo saber, ás veces, a través dos meus pacientes que teñen nenos en idade escolar ou ás veces a través de outros compañeiros que se dedican a infanto-juvenil, non? A sensación que dá é que os nenos son extraordinariamente resilientes, son capaces de tolerar cousas e soportar cousas que os adultos, digamos que tronzamos moito antes que os nenos, non? Pero sí que é verdade que todos temos a sensación de que vai haber consecuencias a longo prazo.
xa non só porque están tolerando o mesmo que os adultos, senón porque eu creo que os nenos e os adolescentes foron increíblemente maltratados durante todo este proceso que estamos vivindo. O sea, foron criminalizados, ignorados, non sei, houve un momento do confinamento no que podía sacar a pasear do campo pero non podían sair os nenos. Sí. Despois tomáronse medidas absurdas, como por exemplo pechar parques infantís sin ningún tipo de evidencia científica. Entón, eu creo que de alguna maneira seguramente existe unha repercusión e vamos a ver, iso sí que por desgracia vamos tardar anos en vela probablemente. A ver, a máis ao longo prazo, sí. Comenta Alcaine por aquí se poderías darnos algún consello para sobrelevar mellor estas circunstancias. A ver, eu creo que aí vai depender moito da situación de cada persoa, non é o mesmo unha persoa que eu sempre digo que dentro desto, no, pues, a miña situación é probablemente das mellores, no, que sigo traballando, o meu posto de traballo en principio non se vai ver en perigo, sigo mantendo unhas rutinas máis ou menos regulares e aínda por riba non estou en contacto directo co virus, no? Entón, para min a miña situación persoal sería pues, a mellor posible dentro da pandemia, no? A peor posible sería pues, probablemente a de alguén que ve o seu traballo en risco ou que vive nunha casa con moitas outras persoas que non poden manter unhas medidas axeitadas de higiene ou de confinamento se necesario, no? Entón, creo que é difícil dar consellos xerais. Eu, se tivera que dar creo que daría o de tratar de manter dentro do posible un exercicio físico como unha rutina e a poder ser ao aire libre. Este sería o consello así de saúde xeral e de saúde mental tamén, porque o tema do exercicio físico é importante tanto a nivel de saúde física como de saúde mental. Entón, se podemos sair, aínda que xa dar un paseo, e podemos incluir iso como unha rutina de saúde dentro do noso día a día, eu creo que é a cousa que máis pode marcar unha diferencia a nivel de saúde mental. Sí, é que o exercicio aparte nesta pandemia sí que é unha vía de desconexión e de relax moi grande, sí, efectivamente. E bueno, mudando un pouco de tema, nos queríamos facerche unha pregunta sobre a cuestión da eutanasia, que é algo que se está falando nas últimas semanas, non? A raíz da aprobación desta nova lei, e é que hai un dos teus últimos artigos que, bueno, ti fas unha defensa da eutanasia, pero a súa vez advirtes dos perigos que conleva que neste sistema económico no que vivimos esta decisión estea condicionada pois pola situación de, digamos, vulnerabilidade da persoa, non, de pobreza. Entón, era por si podías desenvolver un pouco máis esta cuestión, porque sí que é certo que o debate estaba moi polarizado entre eutanasia sí, eutanasia non, e non se falaba de cuestións como as que ti puxeches nese artigo. A ver, eu realmente escribín 2 artigos sobre eutanasia. Escribín un primeiro artigo claramente posicionándome a favor, que é unha posición que manteño, ¿no? E despois escribín este segundo artigo un pouco máis matizado sobre os problemas que poden xurdir, ¿no? desta nova lei, precisamente a raíz dun directo que fixen con os compañeiros nos que un dos compañeiros que é activista tamén no eido de todo o problema de que está en contacto con persoas tamén en risco de exclusión persoas con problemáticas económicas igual máis acuciantes, ¿no? Poñían sobre a mesa este tipo de críticas que viñan de certas persoas e de certos colectivos, por exemplo, de persoas con algún tipo de discapacidade ou de diversidade funcional, ¿no? Entón, a mí isto, a verdade é que me fixo reflexionar moito, ¿no? Porque eu creo que unha cousa que boto moito a faltar ás veces en redes, ¿no? É a falta, o sea, o problema que temos para escoitar as persoas afectadas directamente polas leis que se van aprobando, ¿no? O sea, eu podo ter unha idea na miña casa, pero a min, a día de hoxe, probablemente, que se aprobe ou non a eutanasia non vai cambiar a miña vida de forma inmediata, ¿no? E hai persoas que igual sí que lles cambia a vida o feito de que unha lei se aprobe ou non. Entón, é especialmente importante escoitar as persoas que poden ser directamente afectadas por unha lei que se aproba, ¿no? Neste sentido, claro, a mí o que me fixo reflexionar era que non estamos poñendo os medios económicos e de inclusión social para persoas con enfermidades crónicas ou con enfermidades progresivamente incapacitantes, por exemplo, ¿no? E hai persoas que se atopan en situacións moi extremas, pero non pola propia enfermidade, senón polo problema económico-social que produce a enfermidade, ¿no?
Sí. Por exemplo, eu coñezo xente que despois dun diagnóstico de cancro o seu principal problema non é moitas veces a enfermidade, que a enfermidade, dende o punto de vista médico, é unha enfermidade controlable e cronificable, senón que se ven abocados a unha situación de pobreza. Entón, para min, que unha persoa cun diagnóstico calquera de enfermidade, non? Pense que se cadra a eutanasia é unha solución, pero non para o seu sufrimento personal, senón para a situación económica a que esa enfermidade está abocando a súa familia, pareceme que é un tema que nos debería revolver a todos por dentro. Nese sentido, isto ven, ademais, nun momento no que os recortes que se fixeron nas leis de dependencia, por exemplo, non se revertiron. Non se volveron a dotar esas partidas presupuestarias. Esas persoas, moitas veces, ou non están recibindo as axudas ás que teñen dereito, ou están recibindo prestacións realmente de miseria. Entón, con isto non quero decir que non deba existir a eutanasia, porque evidentemente o problema económico desas persoas non se vai resolver porque non existe a eutanasia, non? Pero sí que creo que temos que facer pensar a todos, non? E sobre todo as persoas que toman as decisións, que non é xusto, que non se pode dar que unha persoa tome unha decisión así, non? A decisión de rematar coa súa vida, non polo sufrimento que produce a enfermidade, senón por unha situación económico-social, non? E creo que aí está o debate sobre a lei. É dicir, creo que o debate era un debate, como decíades, moi polarizado, pero era un debate falso. É dicir, creo que os argumentos en contra da eutanasia eran argumentos dos anos 70, probablemente. É dicir, non creo que ninguén compre a estas alturas argumentos de corte religioso ou de corte moral para defender que as persoas non teñan dereito a decidir cando rematan con a súa vida, non? Creo que ese debate, socialmente, por sorte, xa estaba máis que superado, non? Sobre todo cando son argumentos que son limitadores de dereitos, non creo que ninguén nunha sociedade democrática compre un argumento limitador de dereitos por unha posición religiosa, non? Ainda que non se dixera explícitamente o que estaba detrás eran posicións de tipo religioso, non? Pero creo que sí que hai outras que ese debate, que creo que é un debate xa superado, tapaba ou ocultaba outras cousas que sí que poden ser máis interesantes e que quedan un pouco ás veces nas marxes da discusión, non? Por eso este segundo artigo que me pareceu interesante escribir. Claro, porque aí é o que comentaban ali tamén algunhas persoas aquí que nos acompañan polo chat. Unha das claves, quizáis, que ademais que acabas de comentar e que sinalabas ben, é que hai un problema de fondo que é a inexistencia de recursos para iso. Ti comentabas que esas partidas da lei de dependencia esos recortes non se revertiron, non se están recibindo moitas axudas, e ti aí, quizáis a mellor non é no campo onde traballas no día a día, pero seguro que máis que vos e que a min tes experiencia e vivencia por quizás outros profesionais ou por velo no día a día, cales serían os principais problemas que hai que houve nesos recortes de lei de dependencia e cales serían o principal que habería que recuperar para que esas persoas tiveran esos recursos? A ver, é que eu francamente creo que a lei de dependencia é unha lei que está mal formulada do minuto cero. É dicir, xa dende a súa propia concepción, é unha lei, para min, que non resolve os problemas, por moitos motivos. En primeiro lugar, porque foi unha lei que, en lugar de crear dispositivos e de crear recursos públicos, o que fixo foi dar axudas ás familias. Entón, é moi fácil que un goberno posterior, en lugar de darche 500 euros ao mes, se dea 300. Ou decida deixar de darcho, ou decida que non se van conceder novas prestacións. Cando a prestación simplemente é unha achega económica que se che ingresa na conta, iso é moi fácil de revertir por gobernos posteriores. Se ti creas dispositivos, creas plazas de residencia, centros de día, si contratas personal para axuda a domicilio, ¿no? Iso é moito máis difícil de desmantelar, ¿no? por gobernos posteriores. Isto por unha banda. Despois, por outra banda, era unha lei que pivotaba sobre o cuidador informal, sobre a cuidadora informal. É dicir, un pouco a idea central desta lei, e isto escoitei no eu de boca de moitas persoas, era que o paciente, a persoa dependiente, donde mellor está é na súa casa. Esta era a idea central da lei. Entón, eu creo que isto pode ser certo en algúns casos, pero noutros non o vai ser. É dicir, hai moitos presupostos detrás desa idea, non?
É dicir, hai persoas que necesitan cuidados de 24 horas ao día que, para que estean na súa casa, hai unha persona que ten que deixar de traballar. E esa persoa que deixa de traballar, no 90% dos casos é unha muller. Entón, era unha lei que retiraba as mulleres do mercado laboral, obligaba as mulleres a deixar os seus traballos para cuidar unhas persoas dependientes a través dunha axuda que, na inmensa maioría dos casos, non compensaba o salario que deixaban de percibir. E despois, aparte, non creaba toda unha rede de cuidados e de apoio social para ese tipo de persoas con dependencia grave. Entón, era unha lei que, para min, era unha lei patriarcal, machista, era unha lei que non resolvía o problema, que simplemente, pois sí, dotaba económicamente as familias. Claro que, ademais, como ti ben dís, precarizaba o sector das mulleres que desgraciadamente, e eu creo que isto tamén é algo que temos que tratar en vindeiros directos, Borxa, falar deste tema, no? Toda a parte dos cuidados e da feminización dos cuidados, que tamén, obviamente, eso sí. É algo que non só non se revirte con esas leis, sino que, como ben dicías, se acrecentaba. E aparte, por outra banda, outra cosa que conseguiu esta lei era o que decía eu do cuidador informal, non? Era un pouco dar a idea de que cuidar un grande dependiente pode facer calquera. O sea, calquera na súa casa con 0 medios pode cuidar unha persoa dependiente. Entón, dende ese punto de vista, a profesionalización dos cuidados é completamente superfluo, porque pode facer o calquera. Entón, creo que había moitas cousas que estaban mal nesa lei e que os sucesivos recortes, por suposto, empeoraron a situación, pero que eses recortes foron posibles ou foron moito máis doados porque a lei xa de entrada non estaba formulada baixo a óptica que a mí me gustaría que se formulara unha lei de dependencia, que sería unha óptica de profesionalización dos cuidados, de apoio ás familias, pero de apoio profesional ás familias, de cuidado profesional, e de toda unha rede de centros e de recursos posibles para este tipo de problemas. Claro. Aí, a verdade é que eu nunca pensara nesa figura da cuidadora informal, pero quero dicir, é certo que escoitando así como presenta, sí que outro tema moi interesante, moi importante sobre o que reflexionar, e a verdade que eu creo, bueno, tamén polo que vai comentando a xente, a verdade que non vexo ademais que hai unhas aportacións interesantes, pero como son parágrafos algúns tan longos, non me dá tempo casi nin a ilos lendo, pero logo, bueno, como isto queda, o vídeo queda subido, logo poderemos incluso repasalos. Bueno, non sei se podemos ir avanzando un pouquiño para que non se nos quede atrás o directo, Borxa, que opinas? Sí, vamos pasar a unha parte de cuestións que están agora máis a debate, non? Como é todo isto das vacinas, as pseudociencias e tal. E, bueno, a pregunta que tiñamos era que, pese a que teóricamente estamos na chamada época de maior acceso a información, non? En internet temos infinidade de información que podemos acceder a ela con un só clic. A vez parece que están collendo forzas algunhas teorías negacionistas, algunhas pseudociencias, non? Entón, agora coa pandemia e coa chegada da vacina voltaron a surdir moitas teorías antivacinas, contrarias a esta. Entón, a pregunta é, por que pensas que sucede isto? E xa así un pouco máis de broma, se nos temos que preocupar polos chips de Bill Gates, que é algo que están falando moito sobre iso, non? Bueno, a mí non me preocupa nada. A mí se me poñen 5G, estou esperando como agua de maio, porque isto, o meu móvil vai fatal, e a verdade é que o 5G faríame un favor. Se xa o levo implantado, perfecto. Sí, eso é así. Por favor, o sea, 5G. Quen pode ser en contra do 5G? A mí é que me parece, o sea, máis velocidade... Eu non entendo moito do tema, pero quero dicir, ata o 4G estaba ben, agora xa non, como é o tema? Claro. Vos non sei se vos lembrades, pero... Cando eu empecé nesta divulgación e do pensamento crítico e tal, unha das cousas que estaba de moda era a febre antiantenas. Sí. Que era a xente que estaba en contra do wifi. Do wifi, sí. Entón, a mí isto do 5G sóname un pouco como a repetición da xogada, non? O sea, agora wifi sí, pero 5G non? É como, sabes, como é o último, pues, estamos en contra deso, pero o resto ya nos vale, non? Claro, eu creo que internet é o que decides, non? O sea, é o maior... a maior achega que fixo a humanidade para a democratización da información, pero claro, o que non fai internet é filtrar a información. Entón, o que permite tamén é que
si en cada cidade hai 4 frikis que creen que pues eso, que Bill Gates nos vai controlar a través de un chip que nos implantan coa vacina, pues si en cada cidade hai 4, pues en internet hai 400.000, ¿no? Entón, estas cousas que antes eran pues moi minoritarias e que podían ser unhas ideas totalmente pues eso, minoritarias dentro da sociedade, o feito de que poidan organizarse e que poidan digamos que facer grupo entre sí fan que fagan máis ruido, ¿no? De todas maneiras, eu creo que sigue sendo minoritario, pero claro, o ruido que fan é moito e aparte digamos que chama moita atención, ¿no? O sea, son cousas que nos parecen como moi disparatadas e que nos bueno, ao que prestamos moita atención, ¿no? Ninguén vai prestar atención a un mensaxe en internet que diga vacínate, ¿no? Vacínate contra o coronavirus, que é o que estamos dicindo todos, pero que é como, bueno, pues claro que me vou vacinar, ¿no? Pero claro, si hai alguén dicindo que Bill Gates e Soros teñen unha conspiración para controlar os nosos cerebros a través de un microchip implantado pola vacina, pues claro, a mí mesma eu recoñezo que me meto neste tipo de foros e que o vexo, o sea, e que vexo este tipo de programas polos loles, pero que, claro, supoño que como a min fai moita xente, ¿no? Que o vexes ou que o consumas ou que te chama atención, tampouco quere decir que o creas, ¿no? Pero sí que creo que entre todos facemos un pouco como efecto altavoz, ¿no? Deste tipo de cuestións que eu creo que non deixen de ser minoritarias. Sí, e ademais que eu ainda comentábamos con ela antes o directo que cando están aí todos os altos cargos pelexándose por poñer a vacina, eso é a proba de que é efectiva. ¿No? Sí. E aparte a min, bueno, houve un rollo que chelín tamén estes días, non? Que é moi curioso que ti dicías que isto non é algo novo, que co SIDA no seu momento xa había teorías negacionistas o SIDA, non? Sí. Sí, de feito, o sea, houve teorías negacionistas da SIDA, teorías que decían que o tratamento para SIDA, os primeiros tratamentos que se empezaron a comercializar, os primeiros antirretrovirais, realmente o que facía era matar aos pacientes con SIDA. Entón, realmente non estamos vendo nada novo que non aparecese tamén noutras pandemias, non? O sea, a pandemia da SIDA, pues, evidentemente tivo unhas características completamente diferentes ás desta, pero tamén se creou unha certa psicose, non? E había teorías da conspiración de todos os ángulos posibles e para todos os gustos. Pois, sí, tamén é certo que, como dicías antes, que ás veces hai certas cousas, no, que se magnifican incluso por quen a quere criticar. Isto sempre hai un debate que se dá, bueno, un pouco a calor de certas, bueno, de como fan a comunicación nas redes sociais, certos grupúsculos, sobre se a veces é mellor facer o ignore para ou criticar, pero criticar o que fase é espallar, no? E difundir e ser os altofalantes da mensaxe. Eso pode ser, quero dicir, isto é un debate que se ten dado no só de moita activismo e de moitas organizacións a respecto de como encarar certos debates, pero é certo tamén que hai, non quizáis co tema da COVID-19, pero sí hai outras vamos a decir que liñas como pode ser, por exemplo, no, a de Joseph Pamies, que non sei se eso vamos a decir, esta persona chegou a dar conferencias nas universidades. Eu lembrome que na Universidade da Coruña non hai tanto que se tivo que revertir, bueno, non sei se na da Coruña ou na de Compostela, non me acordo onde foi, que houbera polémica polo tema creo que foi na Coruña e tal. Entón, bueno, non sei ti se aí si ves unha diferencia un pouco entre, vamos a decir, esta ola de, bueno, pues sí, de un pequeno aspecto da poboación co tema da COVID, a respecto destes gurús das pseudociencias como pode ser Pamies ou outros, que sí que eu creo que están un pouco máis, non sei se máis espallados ou máis normalizados incluso. Xa. Mira, eu creo que hai dúas diferencias para min, a diferencia número 1 e máis importante é o nivel de chaladura. É dicir, o que di Pamies, hai cousas das que di Pamies que se controlas un pouco de medicina, de cuestións biomédicas, daste conta de que non é así, pero que poden colar.
Entón, hai moita xente que, sin ser explícitamente anticiencia ou antimedicina, pode verse, chegado o caso, seducido por algunhas das cousas que di Pamies, porque envolve moi ben o seu discurso nunha apariencia, vamos a decir así, moi a grandes rasgos, biomédica. ¿No? Entón, xente simplemente con pouca información, ¿no? Ou ás veces persoas que probaron tratamentos médicos con evidencia científica e que non funcionaron, poden escorar facilmente cara a ese tipo de discursos. ¿No? Entón, para min, a primeira diferencia é o raro que é e o tolo que soa o que din. ¿No? Iso por unha banda. Despois, por outra banda, creo que a outra diferencia é a intencionalidade coa que se difunde a mensaxe. É dicir, creo que na maior parte da xente que defende todos estes rollos do 5G e tal, non hai unha intención clara detrás. É dicir, non creo que haxa un plan nesas... Se o hai, dende logo, non parte desta xente, non parte da xente, por exemplo, que se xuntou na manifestación en Madrid. Non hai un plan detrás. É xente que replica unha serie de mensaxes porque os cree de boa fe, ¿no? Cree realmente que é así e repíteos. No caso de Pamies, claro, Pamies estaba amasando moita pasta coa súa movida. Entón, aí sí hai un plan. Aí hai unha persoa que, de forma completamente planificada e consciente, estáse lucrando desa historia. Yeah. Entón, nese sentido, Pamies non é un chalao. Pamies é un empresario que está facendo a publicidade do seu produto. E o outro é outro tipo de cousas. Son teorías conspiranoicas de Divorso Pelaxe que foron, de alguna maneira, confluir nese tipo de discursos que se alimentan un pouco do medo da xente, do descoñecemento, ¿no? Entón, nese sentido, eu creo que é máis eficiente, por decirlo así, discutir o discurso de Pamies que o discurso dos do 5G. En primeiro lugar, porque o discurso de Pamies, moita xente, probablemente si sexa atinguible por argumentos de tipo científico, ¿no? Por refutacións, digamos, racionais, ¿no? No outro lado, pareceme pouco probable que ninguén se vexa atinguido por ningún argumento de tipo racional, porque creo que o tipo de ideas que defenden están noutro plano completamente distinto. Sí. E iso que, bueno, algúns teñen, aquí, por exemplo, teñen un amplificador bastante grande que o de Vox, que é a terceira forza política do Estado, e sí que, joder, e incluso hai unha cousa que comentabas ti que é así, eu lle teño lido a xente así, ou incluso coñecer algunha persoa que defende esas teorías que, claro, que mestura o que é o papel das multinacionais a farmacéutica, que é terrorífico e que está claro que teria que haber un control público sobre todas estas cuestións, non? Eso é unha cousa, case unha xestión nefasta agora do que é o coronavirus, eso é obvio que é así, pero eso non ten nada que ver con que se as vacinas nos van a meter, claro, un microchip ou tal, ou bueno, ou incluso, claro, na cuestión do Pamies que comentas ti, é que é unha persoa que se está lucrando e, sobre todo, xogando coa desesperación de moitas persoas, non? Que eu creo que aí é o perigoso. Claro, claro. A ver, non digo que outro non sexa perigoso, eh? Xa, digo que probablemente sexa menos menos eficaz intentar contraargumentar de xeito racional. É dicir, eu cos de 5G, igual que con Vox, a miña estrategia persoal sería apagón, o sea, non, fago como que non existen, e co de Pamies igual sí que sería máis partidaria dunha refutación dende o punto de vista racional. Non porque a él o vayas convencer, porque él evidentemente sabe perfectamente que o que di é mentira, Onde temos isto aquí posto? Vale, eu non sei se foi o meu ordenador ou foi Twitch isto, pero eu creo que, bueno, Twitch está indo mal, eso seguro, porque está facendo nos estamos vendo que está facendo un conteo rarísimo dos seguidores, pero estou reconectando as cámaras. Ahora estamos outra vez xa. Disculpa, isto non sei se foi, creo que foi problema do meu ordenador, supoño. O que non me reconecta é a cámara de Borxa, pero Borxa, saúda.
Hola, hola. Que, No, es que no sé por qué non me reconecta a túa cámara. Por- e pero bueno, refacémola. Non sei onde nos quedamos. Onde nos quedamos exactamente? Xa non me acordo. no, estábamos comentando todo o tema este No do... de Pontevedra, estabas comentando. Sí, que bueno, que ali logo el deixara, xa non Iso. fixera unha conferencia porque houbera presión social, pero sí que era moi perigoso porque eu, se non me equivoco, viña con un aval da universidade. Entón, claro, eu creo que aí é donde penso e diste ben que hai que combatir iso, non? Sí, En todo a ver, caso, bueno, sí, dime. eu creo que o de Pamís eu creo que hai que combatilo sobre todo de dúas maneiras, non? Por unha banda, creo que sí que é bo o discurso público en contra desse tipo de, o sea, desmontar públicamente Mm. as teses de Pamís e decir por que non funcionan, por unha banda, e despois eu creo que Pamís vai caer a base de ser vetado en institucións públicas e moi probablemente por vía judicial, porque un tío que está xa imputado en varios casos e eu creo que tarde ou cedo, quero decir, este tío é un perigo para a saúde pública, Claro. non é simplemente un chalao que está falando de Bill Gates e de non sei que. Non, entón, nese sentido, eu creo que ten máis percorrido incluso a nivel legal. Que aquí comentaba antes a respecto do tema este de pues, do tepamis tamén o tema sobre todo o tema das terapias que el defende e tal. No, comentaba aquí, mostrou en programa polo chat que existen farmacias e médicos que promocionan ás veces este tipo de, pues, incluso tema homeopático que pode ser, non sei, ou quizáis son máis por lo menos coñecido socialmente, por lo menos o termo, no? O termo sí que lle soa así a xente e quizáis tamén utilizan pues, termos, o sea, intereses económicos, non? En promocionar iso. Non sei se ti o mellor ves aí que, bueno, pode haber xente que sí que dé cobertura máis alá pues, de xusto a persona que é el líder de todo eso. Sí, dende logo, é dicir, para min un farmacéutico que vende homeopatía ou que vende flores de Bach ou un médico que sería a sí mesmo médico homeópata é directamente un estafador. O sea, é unha persona que ten unha carreira de medicina ou de farmacia que sabe perfectamente que eso non funciona porque os seus coñecementos lle permiten sabelo e que, ainda así, comercia con iso. Entón, quero dicir, para min aí non cabe tampouco nin siquiera o dereito á dúbida. Se ti es médico ou es farmacéutico e te crees de verdad que eso funciona, deberían retirarche o título. Porque deberías ter coñecemento suficiente como para saber que non funciona. E aí, por exemplo, co tema dos colexios profesionais e tal, claro, aí Tirso pregunta, e por que non os expulsan? É unha boa pregunta. Mira, eu estou comento moitas veces tamén con amigos meus psicólogos. Porque tamén dentro da psicoloxía hai moito deste tipo de pseudoterapia e movida rara de xente que fai coach e cosas así. Claro, cal é o problema? O problema é que a xente que, por exemplo, vou falar agora de médicos e psicólogos, porque de farmacia a verdade é que non teño nin idea. Pero claro, o problema é que os médicos homeópatas tamén son membros dos colexios profesionais e tamén pagan a súa cota. E os colexios profesionais son asociacións privadas. Entón, aí temos un problema. Claro. É dicir, aí os colexios convírtense ao final en xuiz e parte. Porque se eu pago a miña cota e non fago nada que en principio sexa ilegal, porque a homeopatía no Estado español non é ilegal, o colexio de médicos, se me expúlsame a título individual, pero non porque eu vulnere ninguna lei. E o colexio non lle interesa meterse nesa liorta, porque evidentemente está cobrando deses colexiados. Pois sí, o sea, aí realmente o que hai é máis un tema económico e de influencias por parte dos... Totalmente. Correcto, Claro. por parte dos e moitas veces os colexios profesionais funcionan un pouco, a ver, non vou dicir como unha mafia, pero sí vou dicir como unha mafia. É dicir, porque para que ti exerzas nun sistema público de saúde tens que estar colexiada nunha institución privada? Que pasa? Que eu como título de medicina o Sergas non pode acreditar que eu son un profesional de medicina? Quero dicir, aí hai moitas cousas, é dicir, vale que un colexio regula a práctica privada,
pero por que regula a práctica pública? Porque a mí se me exixe estar colexiada para exercer na pública. Claro. Sí, Non sei, eu creo que os colexios profesionais tamén habería que darlle unha volta. é que o problema é que eso Polo pasa menos, en moitas había profesións, sí, claro. Sí, claro. Bueno, vamos a seguir. Eu creo que xa están arranxados os problemas que tiñamos, non? É que a min, eu teño a conexión no móvil e está indo moi mal ose Twitch, Non, eu non perdo ningún paquete aquí. Será Ibai. Ibai ten aí a 100.000 personas metidas no seu stream e claro, os que temos 70 aquí, pois se nos cae. Estamos pidiendo conexión. Sí, que algún problema debe haber, porque a mí tamén me está fallando moito no móvil, pero bueno, en todo caso, vamos, eu non sei se todo isto que estamos falando ti dirías que se pode explicar con ciencia, que a ciencia ten a resposta para todo, non? Supoño que, ou para casi todo, bueno, para todo non, pero para estas cousas que estamos falando, pero queríamos preguntarche un pouco por aí. Ti imagínate, non sei, ti chegas a un sitio a dar unha charla e o primeiro que che preguntan para que serve a ciencia e que é o que nos aporta a nós, os seres humanos, no noso día a día. Ti que lle responderías? Pois mira, eu responderíalle que para empezar, apórtanos estar vivos. Porque probablemente o 90%, o 90% no, pero o 40% das persoas que estamos vivas neste momento no planeta non estaríamos se non fose pola ciencia. E xa maiores de 50 anos probablemente ningún. Entón, para empezar, apórtanos que estamos vivos. No. Despois, que nos aporta a ciencia? A ciencia aportanos agora mesmo unha seguridade e unha calidade de vida que o ser humano nunca pensou en ter. É dicir, o feito de abrir un grifo e que saia auga e saber que esa auga podes beber, eso é un feito científico de primeira orde. O sea, cousas tan sinxelas como iso. Non me vou ir xa ao feito de que esteamos tendo esta conversa por este medio, que isto é directamente maxia. Claro. A día super simples que non teñen que ver con grandes tecnoloxías, como por exemplo que a auga estea potabilizada, é un logro da ciencia, é un fito científico. Que a comida ti podas comer coa tranquilidade que a comida non te vai envenenar. É dicir, esquecémonos moi rápido, e é bo, porque eso quere decir que a ciencia funciona, ¿no? Pero esquecémonos moi rápido de que no século XIX e a principios do século XX incluso había epidemias de cólera en Europa. O sea, ti un día bebías a auga do teu pozo de sempre e ibas para Pataqueira. Sí. O que a mortalidade infantil superaba o 40%. Entón, quero decir, esas cousas que nos parece que son tan lonxanas pasaban ata aí 2 días, como quen di. Sí, ademais, que decir, aí houbos un avance enorme no último século. Realmente foi un despegue absoluto de mesmo daches agora un dato sobre, por exemplo, a mortalidade infantil, o que se avanzou nas últimas décadas e no que foi o século XX a iso que foi espectacular. Bueno, un pouco avanzando no tema da divulgación científica, máis alá de, o sea, quero dicir, tema de charlas, o tema pois, de divulgación en xeral, ti falo en galego, e constame que sodes poucas persoas que o facedes así. Entón, ti como ves a situación do idioma, do noso idioma do galego en todo ese mundo? A ver, claro, cando ti decides que vas facer divulgación en galego, de alguna maneira estás primando calidade sobre cantidade. É dicir, estás de alguna maneira sacrificando probablemente chegar a un público máis amplo, ¿no? dentro do Estado español. Evidentemente, eu podo permitir probablemente divulgar en galego como unha aposta persoal porque non me dedico a isto profesionalmente. No, probablemente se eu quixese que isto fose do que como, no? A pasta que me entra a fin de mes, pois igual non podería facelo exclusivamente en galego, no? Podería facelo parcialmente en galego, pero probablemente tivera que profesionalizarme tamén en español, no? Para min é unha aposta facelo en galego, en parte porque hai pouco contido e a mí parece moi importante facer contido sobre ciencia en galego, pero tamén para romper un pouco esta dicotomía, no? De que o galego só serve para cousas do doméstico e para cousas literarias, digamos, non? O sea, parece que
o galego só serve para falar con as vacas e para facer poesía. E isto, por desgraza, é un presuizo que aínda se mantén. E claro, cunha lei de educación que proíbe especificamente dar materias científicas en galego, pois ese link mental é aínda máis forte, non? Entón, para mí, por exemplo, falar coa rapazada dos institutos sobre ciencia en galego, sobre como se pode facer ciencia en galego, pois ten con pouco ese plus, non? De darles outra visión, porque a visión que les están tendo do ensino público desvincula por completo o tema lingua do tema científico. Claro, que aí, por exemplo, pregúntanos que nomes propios, persoas, institucións, etc., recomendarías para seguir a divulgación científica desde Galiza, e entendo que é en galego. A ver, eu recomendaría, por exemplo, a Xurxo Mariño, que está facendo unha labor de divulgación, ademais tamén no eido de neurociencias brutal. Recomendaría todo o que fai Ángel Carracedo, que ademais é unha persoa, bueno, é un crack no seu campo, non é simplemente un divulgador, é unha persoa que é super importante no campo da xenética e que probablemente sexa das persoas que son referente no Estado español, pero tamén en Europa, probablemente. Despois, así como organismos, pois a verdade é que non se me ocorre ningún, porque non hai nada así como máis grande que está facendo divulgación científica en galego. Ni siquiera o USC está facendo unha divulgación, ten un proxecto realmente de divulgación como tal en galego. Logo temos aí unha pregunta que nos fan no Instagram, que aí tamén logo podes ampliar, que nos din, bueno, páxinas web para coñecer un pouco máis sobre ciencia en galego e logo por donde escribes ti, non? E logo hai un tema aí que puntualizaches que sí que é así tal cual e que nós temos falado aquí nun directo que fixemos sobre a música en galego e é que a nivel social aínda a día de hoxe vinculan o que é a música en galego co folk, cando hai grupos de moitísimos estilos facendo música en galego, non? E aí eu creo que pasa un pouco igual que o que comentas ti na ciencia, non? Que hai que rachar todo iso e mostrar que o galego é útil para todos os campos e para todos os ámbitos da vida. E bueno... Perdón, antes de seguir, porque outra pregunta que é sobre isto exactamente... algo de divulgación científica pensado especificamente para nenas e nenos? Pois mira, de divulgación científica en xeral, vou empezar pola primeira pregunta, vale? Eu recomendaría a páxina de Ciencia. Hai outra páxina que a mí me gusta moito, que é un pouco máis así en concreto, pero, por exemplo, o que está facendo Ceos Galegos, que é sobre astronomía, que tamén está moi chulo. O que está facendo Xacobo de Toro, que ten unha canle de YouTube, tamén está moi moi chulo, que é sobre temas de xeoloxía, creo. Despois, especificamente para nenos, eu así o que máis se me... Claro, así a bote pronto, despois se queredes entro e escribo así un pouco máis en profundidade, pero hai unha colección moi chula que está sacando Xerais, que é de divulgación científica especificamente dedicado a nenos. E ten ademais un formato así como moi bonito, como se fose unha especie de blog. Está realmente moi chulo. Eu non sei se entra neste campo tamén a canle de YouTube de O Son das Ideas, igual é máis pero bueno, é un tema aí que el trata é moi bueno. Se alguén non o menciono, por favor, que non se dea por ofendido, que estou así improvisando, Correcto. Nos saudamos aquí a Darío do Son das Ideas, que sempre fiel seguidor da canla, ademais, así que está por aí, un saúdo para él. Ademais, eu creo que o tiñamos antes conectado, non sei se está agora. Das Son das Ideas encantoume o salto do formato vídeo animado. Sí, Eso foi un flipe. Sí, a verdad que sí. No chat atar anda, non sei se nos está vendo ou estará ceando, pero eu aquí teño un control de todo o mundo que está conectado no chat e por aí anda. Pois está facendo unhas cousas super chulas, a verdade é que sí. Di aquí Pitusa Piñeiro se podemos escrever as páxinas, logo ao final podemos mandar as ligazóns algunhas, e eso. Vale. Sí, non hai problema porque algúns... Sí, porque, por exemplo, o da colección de ciencia non sei nin o título, teria que miralo, pero podese despois mandar. Sí, por exemplo, logo o que son canles de YouTube que comentaches agora sí que as podemos pasar xa despois, porque, bueno, nós como desde Orgullo Galego seguímolas e tal, estamos suscritos, pois témolas aí nunha lista e sin problema logo as pasamos polo chat, sí.
Bueno, vamos a mudar agora unha das últimas preguntas que temos, que é un pouco xa, bueno, relacionado co galego, non? Pero en concreto co tema dos Sergas, si que aproveitar tamén que se queredes facer algunha pregunta, enviade agora, porque logo vamos a pasar xa as preguntas ao público. Entón, bueno, ti eres traballadora dos Sergas e galego falante. E, bueno, nos últimos anos sí que volveu outra vez un pouco o debate este de si os funcionarios teñen que aprender o galego ou non cando veñen aquí, si é necesario o galego, non, que din sempre o galego ou un bo servizo, como se fose incompatible, non? Entón, ti que argumentos lle daías a unha persoa que pensa que, bueno, que o coñecemento do galego non é necesario para opositar? Ou dito de outro xeito, porque pensas que é imprescindible saber galego para, no teu caso, para traballar nos Sergas? A ver, de entrada, tal e como está agora planteado o proceso de acceso, o galego non é necesario. É dicir, todo este barullo que se escoita de que hai un médico boísimo en, non sei, Valladolid, que resulta que quedou fora porque non sabía galego, iso é mentira, directamente. É dicir, o galego puntúa un punto, é dicir, son 10 preguntas tipo test no xeral do exame, co cal poderías perfectamente pasar sin saber nada de galego. O sea, non é obligatorio, discrimina tirando a pouco. De feito, todos coñecemos moitos profesionais de medicina que non falan nada de galego. Entón, isto xa para empezar é mentira. Por que a mí me parece importante? Parece importante porque me parece que os pacientes teñen dereito, entre outras cousas, a ser atendidos na lingua que empregan habitualmente. É dicir, estar enfermo en calquera especialidade é unha situación de estrés e unha situación de nerviosismo e unha situación na que a persoa que acude a buscar o servicio síntese moitas veces en inferioridade de condicións. Entón, se a iso sumamos que te tienes que expresar nunha lingua que, aínda que domines, non é a tua habitual, eu creo que iso é empeorar a calidade da atención. É dicir, non podemos incrementar aínda por riba a situación complicada que está vivendo esa persoa o feito de exixirlle que expresa nunha lingua que non é a súa. Ou de pensar que se non se expresa nunha lingua que non é a súa, o profesional que ten diante non o vai entender. O sea, a mí isto parece moi heavy. Pareceme que é moi fácil de entender que ti non podes obligar a unha persoa que está estresada, que está nerviosa e que está asustada a empregar ainda por riba unha lingua na que non se sente cómodo. Isto para empezar. E despois, para seguir, as linguas non son neutras. É dicir, cando se di isto de que os grandes profesionais da medicina que existen no mundo, extrañamente, ningún fala galego, ¿no? E se nos pon esta dicotomía tan artificial entre lingua ou calidade, ¿no? Parecen pensar que as linguas son entes abstractos que son algo así como as ideas platónicas, ¿no? Que aparecen no universo mundo e que a xente fala unha ou outra de forma completamente despresurizada porque lle toca. Vale, isto non é así. É dicir, as linguas son instrumentos de comunicación, pero tamén, moitas veces, son instrumentos que marcan unha posición social e un prestixio. Entón, o feito de que o profesional da medicina se exprese en español perante un paciente que se expresa en galego, estás marcando tamén unha distancia de clase e unha distancia social. E unha distancia que moitas veces é entendida como de nivel cultural. Entón, a distancia médico-paciente existe, é moi difícil evitalo, porque evidentemente a outra persoa vai te ver necesariamente con unha persona que nese momento ocupa un nivel xerárquico superior. Incluso hai xente que dirá probablemente que debe de existir. Eu creo que non é necesario que exista ou que polo menos temos que intentar que sexa o menor posible. É dicir, creo que temos que ir cara uns modelos de práctica médica cada vez máis colaborativos, ¿no? Entón, se a lingua vai marcar aínda máis esa distancia xerárquica, eu creo que é un factor que debemos intentar eliminar. A verdade é que dixetes unha cousa que eu non sabía. Eu pensei que sí que era un requisito para tal. Será pola cantidad de historias que nos bombardean aos, sí. Aos que hai un neurociruxano tremendo en Murcia que non pode vir aquí porque non sabe galego, tío. Claro, pero entón cando che deu ictus, ese tío está en Murcia porque non pode vir aquí. Claro, pero entón eu digo, non sei, imagínate, en Alemanha, Francia, Rusia, Hungría, verán médicos moi bons e non poden vir ao Estado español porque non saben castelán, non? Claro. Quero dicir, claro. Que tipo de argumento é ese? Que un argumento... Claro, pero que ademais é un argumento tramposo porque xa de entrada non é certo. Claro.
O sea, é que xa de entrada está formulando unha situación que non é real. Pois eu, de verdad que non... Claro, é polo bombardeo puro, é que eu, de verdad que sempre Sí, sí. aprendo cousas, pero que o bombardeo es que non sei que, é eso que dice, tal persona, estamos perdendo os bons profesionais porque non sei que, cando os bons profesionais se pérdense porque todas as novas fornadas teñen que marchar fora emigradas, que aproveito Efectivamente. para recomendar o programa do domingo pasado que non o vira, que falamos con dúas persoas, mozos, que están no Reino Unido precisamente, porque se foron ali bueno, Miguel e Duarte, do podcast de Con Gotas, que se foron ali a gañarse a vida. Ese é o problema que hai para tal. Pois mira, a verdad que non o sabía e está ben, bueno, está ben para rebatir, ¿no? Para coñecer os argumentos para rebatir estas historias. Seguindo un poquinho pola parte dos Sergas, bueno, aproveitar para dicir que se alguén quere logo trasladar que algunha cuestión que o comente aí polo chat e ahora a dicimos, simplemente así para rematar polo tema dos Sergas un poquinho, coñecer algo que eu creo que lle preocupa moito a todas as persoas tamén que nos ven, que nos pues que nos siguen, e eu creo que toda a sociedade, que como está agora a situación, entendo que isto é moi complexo de explicar e moi longo, pero bueno, así un poquinho, como está tanto a situación despois de todo o tema de política, de recortes e de potenciación de precarización do público, etcétera, que houve nos Sergas, e ademais tamén como se sitúa neste caso, ou como como se sitúa a atención primaria, tamén eu creo que un pouco desbordada polo tema da COVID. Como está a situación ahora mesmo nos Sergas? Claro, a ver, moitas veces escoitamos co tema este da pandemia, que a pandemia ocasionou un colapso sanitario. O problema é que o sistema xa estaba colapsado. É dicir, os que traballamos na pública estábamos vendo que o sistema colapsaba de forma periódica cada X meses. Cada X meses había colas interminables en urxencias, a atención primaria non estaba funcionando xa antes da pandemia por outro tipo de cuestións que teñan que ver coa precarización e coa non sustitución de profesionais, por exemplo. Entón, a pandemia veu empeorar esta situación, pero que é unha situación que non está creada pola pandemia, que está creada por 10 anos de recortes. Por exemplo, centrándonos xa no tema da atención primaria, que para min é agora mesmo máis flagrante, non? Eu, no cupo que eu atendo, antes da pandemia, había persoas que podían ter nun mesmo ano 4 ou 5 médicos de cabeceira diferentes. Entón, é imposible facer unha boa asistencia desa maneira. Claro. Estamos falando de médicos de cabeceira que non coñecían os seus pacientes e que, ademais, tiñan para atender a cada paciente igual entre 3 e 5 minutos. Entón, esa era a situación pre-pandemia. Pois, obviamente, o sistema non estaba preparado para absorber o exceso de traballo que se produciu coa pandemia, pero que o sistema xa estaba funcionando mal. É dicir, o sistema xa era un sistema que xa estaba colapsado. E estaba colapsado porque non había un recambio de profesionais, porque non se cubrían as baixas, e porque os contratos que se fan e que se facían, que se siguen facendo, eran contratos absolutamente precarios. E a precariedade non só repercute na calidade de vida dos profesionais, que tamén repercute, ao final, na calidade da asistencia. E isto é, ás veces, eu creo que moita xente non se decatou ata que non nos veu encima o coronavirus. É dicir, que parecía que reivindicacións do colectivo médico eran reivindicacións de tipo económico e egoísta, ¿no? O sea, como que éramos nós, os que queríamos unha plaza fixa, pero basicamente para construirnos ya el chalé mañana, ¿no? O sea, en plan, dime onde me tengo que construir el chalé. E claro, non era isto. O sea, os compañeros de primaria o que estaban dicindo é, non, mire, é que me están cambiando cada 3 meses de cupo. É que a mí non me dá tempo a coñecer os meus pacientes. É que eu estou vendo 60 persoas ao día. E isto xa era antes da pandemia. Entón, eu creo que a pandemia o único que veu foi a poñer de relevo as deficiencias que había no sistema que xa eran previas e que tiñan que ver con recortes dende a crise de 2008. Claro, sí. Feito comenta aí Álvaro polo chat, bueno, dache as grazas e apláudete por todo o que dis e di que sí, que efectivamente que el sabía que partían do colapso en atención primaria, correcto. Pero bueno, claro, obviamente, pois, se a pandemia foi o vento que acabou de tirar un edificio que xa estaba carcomido.
A min hai unha cuestión que penso que se está normalizando moitísimo, que é o da atención aos pacientes por vía telefónica. Eu alucino, ou seja, bueno, eu tiven creo que 2 ou 3 veces este ano, foron todas por teléfono e tal, supoño que tamén agora polo tema do COVID, pero non sei, a min me parece terrorífico que camiñamos cara a ese modelo de atención aos pacientes. Sí, a mí me parece terrorífico. De feito, eu en saúde mental, cando rematou o confinamento de marzo, negueime a seguir facendo atención telefónica. Porque me daba a sensación de que, sobre todo en saúde mental, era unha degradación da asistencia absoluta. E despois tamén por un problema que moitas veces non estamos tendo en conta. A ver, en primeiro lugar, a asistencia telefónica en saúde mental é moi complexa porque ás veces implica un vínculo e implica unha confianza que é moi difícil lograr por teléfono. Claro. Pero despois hai un problema de confidencialidade e de tratamento de datos. É dicir, eu por teléfono non sei quen está escoitando esa chamada. Correcto. Eu non sei se o marido maltratador da miña paciente está ao lado do teléfono a ver que lle di, por exemplo. Entón, isto non se está tendo en conta. E isto é un problema legal. Xa non é un problema só sanitario. É un problema de confidencialidade. E despois, en atención primaria, que fixeron? En atención primaria o que fixeron foi dificultar o acceso. É dicir, ti tes que pasar sempre por ese paso previo que é a atención telefónica e se consigas que te vexan presencial vai ser como nunha segunda ronda, ¿no? O sea, o teu médico primeiro ten que atenderte por teléfono para despois decidir se te vai ir presencial. Entón, xa a primeira odisea é que che collan o teléfono. Porque a mí moita xente do que se me queixa é non de que o seu médico atenda por teléfono, sino de que non lle collen o teléfono. Porque claro, evidentemente, tampouco contrataron personal administrativo. Claro. Entón, claro, isto é unha auténtica locura. O único que están facendo é impedir que a xente acceda á atención primaria. Coa excusa da atención telefónica. Pois sí, ademais con todas as problemáticas que comentas, comenta por exemplo por aí Amroz López, claro, que ademais de todo iso é que incluso na túa non sabe onde vive e aínda que non teña maiores problemas para, quer dizer, non hai un sitio de privacidade para co que falar por teléfono, quer dizer, pode haber moitísimas situacións que claro, convirtan eso en algo que no que desde logo non vai a cumprir a función que para que teria que ser. E despois que vou dicir o obvio, pero que hai cousas que non se poden ver por teléfono. Que non se poden ver, correcto. Claro, eu na miña familia, por exemplo, tiven, o sea, na miña familia cercana, pois unha persoa que estaba cunha dor de gorxa, que probablemente fora unha dor de gorxa banal, pero que non era capaz de que a súa médica a mirara, que lle mirara a gorxa. Entón, claro. Como non poñas a cámara do teléfono. Exacto, claro. Entón, que era absurdo, o sea, probablemente fora unha banalidade, pero non sabemos se podía ser algo grave e que nos estaba diagnosticando. Hai unha compañera miña oncóloga, outro día comentaba, e unha cousa que agora xa se está... Bueno, eu xa vi un tuit hoxe, por exemplo, de Manuel Collado, dun compañero que traballa en investigación, que o diagnóstico de cancro dende a pandemia baixou nun 40%. Carallo. É dicir, o coronavirus non está acabando co cancro. O cancro sigue aí. O que pasa é que esa dor de gorxa, que seguro que é unha dor de gorxa banal, que o seu médico de cabeceira non está mirando, pois probablemente nunha porcentaxe non desdeñable sexan problemas oncolóxicos. Esa dor de gorxa, ou esa dor absurda abdominal que vai e ven, ou esa dificultade para orinar, todas esas cousas banais, nunha certa porcentaxe serán cousas non banais. Claro. Bueno, xa son as 10, non sei se che parece, Borxa, Iria, podemos ir camiñando hacia o remate. Temos aquí 3 preguntas, pero que son rápidas, se queres contestar rapidamente que nos deixaron en Instagram, digo, por si, sobre todo, si está... bueno, a personas que as fixeron e parece interesantes, logo a enquisa final e xa poderíamos dala por rematado. Parece vos? Comentaban por Instagram, a primeira pregunta era: crees que os deepfakes, eu prometo que tiven que buscar en Wikipedia que era deepfakes, que para que non o saiba explico, xa digo que tiven que buscar, esos son vídeos feitos por inteligencia artificial
que son vídeos falsos, pero pasan como reais, ¿no? É algo así. Como de Lola Flores de Cruzcampo. Non sei cal é, Non o pero dices. seguro que alguén o Bueno. pilla. Bueno, eso, vídeos que por inteligencia artificial fan pasar un vídeo que é falso, pero real, ¿no? Poden ser perigosos de cara a topar todavía máis noticias falsas. Uf, tremendo. A ver, eu en todo o tema da tecnoloxía sempre creo que o problema da tecnoloxía non é a tecnoloxía en si mesma, é que a regulación sempre ven moi por detrás da tecnoloxía. Vímolo en multitude de campos. Entón, o problema eu creo que non é que exista esa tecnoloxía, ¿no? Sino que para que haxa unha regulación desa tecnoloxía posiblemente teñamos que agardar anos. Claro. Entón, nese sentido, sí que existe o risco, claro, de que saia alguén famoso e con certa autoridade, ¿no? Incluso en tema científico, dicindo unha auténtica burrada e que iso pase como real, claro. Ou ao revés, ¿no? Que determinadas persoas cheguen a ter como menos solvencia, ¿no? Si se popularizan determinados deepfakes co seu careto dicindo sabe Dios o qué. Claro, efectivamente. Hai outra pregunta tamén en Instagram que nos envía unha rapaza que di si sentiches algunha vez que o mundo da ciencia está dominado por homes que non queren ceder privilexios. A ver, que non é que eu sinta que está dominado por homes e non queren ceder privilexios, eso é así. Sí, sentino moitísimas veces, claro. O sea, síntelo todos os días cando alguén che pregunta se é administrativa ou se é enfermeira ou se... non? Este tipo de cousas que siguen pasando. Unha cousa é que o sintas e outra cousa é que ao final che dé igual, non? Porque eu, por sorte, o que teño é pois, moito apoio detrás, non? Tanto de amigos como de familia que creen en min. Entón, podeme resbalar bastante o que digan os señoros, pero entendo que para outra xente que igual non ten ese apoio, pois é máis complicado. Pero que o mundo da ciencia é un mundo tremendamente patriarcal e que está dominado por homes e esos homes non queren ser privilexios, creo que é un feito obxectivo, non creo que dependa da sensibilidade individual de cada quen. Pois sí. Bueno, así un pouco de broma, creo que xa contestamos, bueno, comentámosla igual antes. Poderíase facer entrar en razón a un negacionista da COVID ou serían casos perdidos? Eu creo que aos negacionistas da COVID, eu creo que os metería no caixón de cancelar. Creo que me metería a discutir antes con outro tipo de persoas. Correcto. Hai tamén unha pregunta no chat de bastante arriba de Captain a la Triste que di, eu desto a verdad que non sei, gustaríame preguntar pola crise de opiáceos dos Estados Unidos. Como país que vai por diante en moitas cousas boas e malas, é posible que aquí chegue a pasar o mismo? Super interesante esa pregunta, sí. A ver, por poñer un pouco de contexto, vale? O que pasou cos opioides nos Estados Unidos foi que de uns anos para aquí liberalizouse moitísimo a prescripción e aumentou moitísimo a prescripción de opiáceos, digamos, modernos, vale? Non morfina, pero sí, por exemplo, o famoso Oxycontin que sae en House, ¿no? Ese tipo de derivados mórficos un pouco máis modernos, un pouco máis refinados, aumentaron moitísimo a súa prescripción. Entón, houve moita xente que acabou sendo adicta aos opiáceos a raíz dunha prescripción médica feita, bueno, vou dicir con pouco cuidado, non digo mal, porque non, evidentemente habería que ir caso por caso, non? Pero sí como mínimo con pouco prudente, non? A ver, eu por unha banda creo que é difícil que iso se replique no Estado español da mesma maneira, porque claro, aquí o control é público, é dicir, hai unha Axencia Española do Medicamento e hai un control estatal que en Estados Unidos non existe. En Estados Unidos, se o teu seguro o paga, podes che recetar. E en Estados Unidos, ademais, confúndese moito a figura do paciente co do cliente, non? É dicir, un paciente va ao seu seguro pedindo algo e é fácil que yo prescriban. E aquí está moito máis regulado. De todas maneiras, eu creo que hai que ter cuidado cos opioides e a min, personalmente, sí que me alarma un pouco que estou vendo un certo aumento da prescripción, sobre todo, alármame que estou vendo aumento de prescripción de opiáceos en casos que non se benefician claramente do tratamento con opiáceos. É dicir, eu creo que unha persona con unha dor oncolóxica que necesita morfina, hai que poñerle morfina,
e a morfina e os opiáceos teñen o seu papel, pero creo que hai outro tipo de dores crónicas que non se benefician claramente dun tratamento con opiáceos, nos que sí se está liberalizando un pouco a prescripción, ou está aumentando a prescripción. E eu creo que aí os profesionais temos que estar un pouco alertas con isto, porque se cadra non é a epidemia de Estados Unidos, pero se igual, se non temos cuidado, sí que podemos empezar a ter problemas. Sí. Moi interesante este punto que eu non... Sí. Como a Borxa non tiña... Non sabía isto, verdade? Non sabía isto. A verdade que tampouco, pero é moi interesante. Que comenta Alba aí no chat que ela, por exemplo, sí que notou un aumento de dispensacións de estupefacientes, pero sí que con un escenario naturalmente moi distinto, ¿no? Comenta que en Estados Unidos. Sí, que é unha compañera de primaria. Creo que de farmacia, se non me equivoco. Non sei se o pode dicir aí polo chat, pero creo que ao final minimicei o Twitch porque me comía moitos datos. Non te preocupes, que... Nada, bueno, pois xa non queremos roubar moito máis tempo. Non sei se podemos pasar a enquisa final, Borxa. Sí, vamos a darlle as últimas 5 preguntas da enquisa. E nada, como é habitual, comezamos porque nos recomendes un libro. Vale, pois un libro gustaríame recomendar Carrusel, de Berta Dávila, porque me pareceu unha novela maravillosa e porque aparte fai un tratamento do tema da enfermidade mental que eu creo que se podo describir como anti-estigma. É dicir, fálase de enfermidade mental, pero fuxindo moito de todos estes preconceptos negativos dos que falaba ao principio. E sobre todo que é un libro delicioso e maravillosamente escrito. Agora, bueno, un filme, unha serie, o que queira recomendar. Sí, decíamos que prefería recomendar unha serie porque rematei a primeira temporada dunha serie que se chama Pose, escrito, que trata sobre a escena LGBTI dos anos 80, trata moito tamén o tema da SIDA, que comentábamos antes, pero é unha serie preciosa, nada dramática para o tema tan duro que trata e das situacións tan duras das que fala, e super bonita de ver a nivel estético. Se vos interesa a moda e esa moda tan loca e tan excesiva dos 80, merece moita pena vela. Anotamos que a verdad que ten boa pinta. Un lugar para visitar. Pois un lugar para visitar, como eu estou traballando agora en Ribeira, xa andei moitos anos e teño así unha ligación particularmente emocional co sitio, diría calquera área da zona do Barbanza, pero moi especialmente o Dolmen de Axeitos, que é un monumento megalítico espectacular, super ben conservado, e que ademais agora rehabilitaron un pouco o entorno e é unha auténtica maravilla. Pois sí, a verdade, é unha zona fermosísima e eu espero que a ver se para os próximos meses xa poderemos polo menos movernos por aquí dentro do país. Temos que ir facer uns vídeos ali para Canle, Borxa. Sí, a verdade que sí. Ademais hai de todo, hai marisco, hai praia. Anxo e eu comentábamolo estes días que eu creo que cando abran isto vai ser un descontrol total, o sea, eu creo que a xente ten unhas ganas de vida social brutal. Sí, bueno, eu a primeira, Sí. Xa. Cando escoito a xente decir que non, que eso non é o primeiro agora mesmo e tal, eu digo, non, o primeiro non é, pero creo que estamos todos super deprivados de ver os colegas. Sí, correcto. Sí, efectivamente. Bueno, continuando, unha creador en galego. Aquí pode ser dende, bueno, escritora, poetisa, unha canle de YouTube, o que ti queiras. Pois mira, vou recomendar varios youtubers, porque creo que estánse facendo cosas super interesantes. Vou recomendar a Hola Xon Mario, que me foi moitísima gracia e que ademais tive a oportunidade de coñecelo en persona e é fantástico. A canle de Prado Rúa, que é unha rapaza que fai cosas así moi divertidas, moi... Bueno, non sei como decirlo, moi na actualidade, e que me parece moi interesante. A canle de Nubes Baixo Ti, que é unha rapaza super nova co que tiven a oportunidade de coincidir no L por 15, que tamén está facendo cosas en YouTube moi chulas. De feito, creo que tiña algunha colaboración Prado Rúa e Maisela. Sí, sí. 3 persoas que aparte estiveron no noso directo aquí de youtubeiros e youtubeiras e que, joder, eu sobre todo Prado Rúa pegou un crecemento espectacular nos últimos meses, pero da pandemia para aquí foi brutal. Sí.
E nada, e por último, xa para rematar, que é para ti o orgullo galego? Pois Orgullo Galego creo que é un pouco todo o que estábamos comentando antes, non? A idea de que en galego e dende Galiza podemos facer calquera cosa que nos propoñamos e que calquera cosa ten que ter cabida na idea do que é Galiza ou do que é ser galego ou galega. Correcto. Pois, por a nosa banda, creo que nada máis, máis alá de agradecerte naturalmente que estiveras hoxe connosco, creo que aprendimos unhas cuantas cousas. Moitas grazas, Captain. Ahora agradecemos todos, moitísimas grazas por esos 100 bits. Por certo, primeira persona que dixe os bits, creo que tes por aí uns iconos ou algo. Ahora mirámoslo. Bueno, pois iso, que moitísimas grazas por estar aquí connosco, que creo que foi un placer, que aprendimos moito, ou polo menos había algunhas cousas que eu xa comentei que non sabía e que ora sei. Creo que, bueno, vin por aí que tamén bastante xente dicía que lle gustara moito a entrevista e tal. Nada, nos seguir, bueno, convidar a xente que nos está vendo a que che siga polas redes, que lea tamén os teus artigos que sacas, pois, por exemplo, en Nos Diario e noutros sitios, e se queres agora facer algún tipo de promoción, pois, de algo, pois tamén é o momento, que para iso está Orgullo Galego entre outras cousas, sí, para difundir un pouco todo o que se fai no país. Eu, pola miña parte, sí que quero aproveitarse un momento para agradecerte tamén persoalmente a túa, bueno, que dedicaras este tempo a nós. A mí, eu a verdad que aprendí moitísimo, aínda que me quedei con ganas de seguir profundizando en algúns temas, porque pasamos moi así por enriba deles, pero bueno, dates as grazas e nada, que esperemos poder vernos noutra tamén. Cando que irades.